As persoas que se acheguen estes días ao Auditorio Municipal poden visitar unha exposición retrospectiva que recolle os 20 anos da banda da Escola de Música de Rianxo. A través dunha fotografía por ano, contase a historia da agrupación. A escolla de cada unha das instantáneas non foi sinxela, como tampouco o foi o feito de que a actividade da banda fose aumentando tamén co paso dos anos. Ao principio é unha foto por ano, non conseguimos porque hai anos no que fixemos varias actividades que eran de mención e que entendíamos que había que resaltar, entón tuvemos que meter varias. E despois ter unhas vitrinas cos premios que conseguimos, cando imos a un festival de bandas que nos dan algún detalle e adornar un poquinho máis a exposición. E por último temos dous espacios digitais, un é unha televisión, un monitor no que se van pasando moitas máis fotos, e despois un espacio de QRs no que podes escanear o QR e podes escoitar diferentes concertos. Ademais desta exposición, a banda da escola programou tamén outras actividades para conmemorar o seu 20 aniversario, como é o caso do xantar de confraternidade ou o concerto celebrado o 1º de maio na Alameda. O 1 de maio tivemos o concerto aniversario e convidamos a ex-membros a participar. Viñeron un total de 22 persoas, moitas das cales eu non tiña, xa perdera o contacto e, bueno, foi un momento de reencontro e un fin de semana moi bonito. Pero non serán estas as únicas citas, xa que coincidindo co peche do ciclo de bandas que organizan todos os anos polo verán, farán un concerto especial no que tomará parte o Grupo Baraúnda, que conmemora tamén este ano o seu 25 aniversario. No apartado de agradecementos, a Escola de Música de Rianxo destaca o apoio á colaboración do Concello, tamén o papel dos mestres que forman os rapaces, as familias, pero sobre todo o público. As familias, por confiar na escola, obviamente as institucións, o Concello de Rianxo, que sempre nos estivo apoiando, aos mestres da escola, que van formando pouco a pouco aos rapaces, e ao público de Rianxo, que sempre nos acolle cos brazos abertos. Como retos de cara aos vindeiros anos, a escola busca seguir fomentando o gusto pola música na localidade e crear canteira, algo que visto o visto xa o ten máis que encarrilado. Parabéns e a seguir medrando.